O Concello de Zumbanoia son os promotores desta masterclass de Zumba, que terá lugar este domingo 1 de setembro a partir das 8:30 da tarde na Alameda. A sesión terá unha duración aproximada dunha hora e media. Dende o Concello fan unha chamada a participar nesta actividade deportiva e saudable. Esta masterclass está organizada polo Concello, coa colaboración de varios monitores locais, que ademais de Luís González, tamén Luisa Arufe e María González, que hoxe non puderon acompañarnos, pero que estarán o domingo. E contaremos coa participación de Seluco Fernández, Zumba Jammer Internacional, ademais de outros moitos monitores procedentes de diferentes puntos da xeografía galega. Dende o Concello, convidamos a todo o mundo a que se achegue ata a Plaza do Concello para disfrutar da actividade que seguro que valerá a pena. A actividade será gratuita e non será preciso inscribirse. O único requisito é acudir ese día con roupa e calzado cómodos para a práctica desta modalidade deportiva. O evento ten como obxectivo principal a promoción do deporte e o disfrute do mesmo. Nun colectivo tan amplo que poderán participar persoas de todas as idades, dende os máis pequenos da casa ata os máis maiores, sin límite de idade.